Sí, sí, eu son centrado de toda a vida e tocoume. Pero non é tocouche realmente. A ver, no, tocar como tocar tampouco. Non foi a lotería, non o falando entre repartiron, todos, non? era o que o mellor se daba, entre comillas, do equipo, entón, pois pa diante. Home, eu penso que tampouco estive tan mal, non? Pa nunca quedar de porteiro, sí que é verdad que me gustaba, teño xogado cos colegas e cosas así, pero, home, non me imaginaba xogar nun partido preferente de titular de porteiro, a verdad. Igual equivoqueime de posición. Está a broma no equipo de que lle vou quitar o posto a Marcos e a Chapa, pero bueno, nada, espero que solo sexe este partido, deixémolo neste que o fixe ben, non vai a ser que xogue outra vez e ali. Falta a borde do área e eu miraba para Marcos, oye, pero cantos poño na barreira? Que fago aquí? Estaba el dirixindo desde a banda. Emilio Viqueira 20 di, líala menos de portero que de central, amigo. Pode ser que teña razón, O Paul sabía que ti ibas a xogar de porteiro, quero decir, porque... Eu penso que o deberían de saber. Se o meu equipo supera que outro lado, o central e o porteiro, tiraríamos moito máis. Pareceume raro que non tirase tanto. E que a mí, por sorte, saiume ben. Non me meteron seco, nada. Por sorte, saiume ben. Entón, Que non minta, justalle máis de porteiro que corre menos, di Manu Paul. si que é verdade, de porteiro estou máis cómodo porque al final non teño que correr detrás dos dianteiros, non? Estou aí parado, mirando a ver que non me metan gol. E gustoume, a verdade que gustoume. Sentime cómodo e eso de non correr gustoume ainda máis.